Foliada da bere, foliada da bere. Ai quen me dera dir a ela, sino miña nai sabere. Ai sino miña nai sabere, ai la la la, ai la la la. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Na Ruada pretendemos facer unha festa como se facía antes, un pouco un espacio para convivir todos, utilizando como medio a música e o baile tradicional e creando unha canle, un medio de comunicación con esta música e este baile. E nada, pretendemos con isto que veña todo o mundo, ven xente das 4 provincias e intentamos que veña un pouco a xente do concello e da comarca e que se acheguen a ver como se relacionaban os seus avós e as súas avós e que o vivan de primeira man tamén. Temos un obradoiro antes, ás 8:30, e despois a foliada libre a partir das 10, que pode vir calquera grupo, pode vir xente sola tamén tocar, non fai falta que formen parte de asociacións culturais, e despois, festa, nunca sabemos cando acabamos. O importante, eu creo que o que buscamos é facer comunidade, porque parece ser que é o que se perdiu, a comunidade. E daquela, intentar xuntarse e pasalo ben, a divertirse, que viva a festa. Para nós é un orgullo colaborar neste tipo de proxectos. A Escola Pende, desde os seus inicios, enseñounos que hai moitas formas de virar a nosa tradición, a música tradicional, a cultura tradicional, e facela moi accesible para a xente nova e para todos os públicos. Entón ese encontro interxeracional que falan entre os máis maiores e os máis novos é posible en un marco así. Entón eu nada máis que estar moi orgulloso de contar con entidades como a Escola del Prende e a invitar a xente animala que veña este sábado aquí a Oza.